Gracias, Xulio, polas túas palabras tan cariñosas e gracias pola vosa atención. Vou a ler un dos primeiros banquetes dos que eu teño memoria, foi así. Despois de abrila, pra botarlle o prebe, cunha botelliña de auga mineral, comen en silencio a empanada da feira. E que ben lle sabe a empanada de raia compartida así, ben xuntas, rindo. Á beira dos contenedores ateigados de caixas e froita podre, reventadas de estar toda a mañá vendendo bragas e zapatillas. Non podes deixar de miralas en fite, porque les na forma de cortala coas mans, de repartila, a dita dun ritual de domingo tan alleo ao teu. E solo queres ter esa fame coa que elas comen. No banquete había un soño, tamén como este. Ese xesto significa unha pregunta que eu esquivo. Como se soñaba? Aínda é posible deixarse ir, porque un vento que ferve, africano, nos anestesia a razón para seguir sendo irreais e non mancharnos. Castelo de area. Volver xogar así, igual que aquel día de praia rotundo. Non dábamos aberto os ollos de tanto sol. Podíamos peneirar a quentura, mirarnos como en soños, e iso axudaba á pericia. Lembra que estabamos construíndo algo. Agarda, díxenche. Non levantes aínda o cubo. Contén esta escolma de area que foi acaragándose a nosotros, certas rochas batidas innumerables veces, para que agora nos palpiten debaixo das mans. E deixábamos dilatarse o castelo infinito. Chegou por xunto a túa correspondencia. Que raro, un domingo, alí toda na caixa de correos, cando xa non a agardaba. Fixeime na túa letra. Os bés eran diferentes, e tamén os eses, e os uves. E non puiden concentrarme no que dicías, nin responder cousa ningunha. Creo que falabas do mar e da noite, preguntabas algo, pero eu xa non quería contarche cousas. Era domingo e soaban as sereas dos barcos para chamar aos mariñeiros que non tornarían ata unha semana despois. Este é un poema que dialoga con un poema de Rosalía moi famoso, que despois foi símbolo de moitas cousas, pero a min o que máis me gusta deste poema, que se chama Eu ben vin estar ao moucho, e que fala do medo sen nunca nomealo directamente. Os versiños que conteñen, bueno, o diálogo do poema son: Arrepuñadas todas as carnes se me puñeron, e os cabelos no curuto fóronse erguendo direitos, gotas de sudor corrían a fío polo meu peito, e trembaba como tremban as augas cando fai vento, na pía da fonte nova que sempre está revertendo. Sentada nun soportal, pide un cigarro para o medo. E está no alto a mesma curuxa que desnortada atravesou a avenida de Clara Campoamor. Con pánico sobrevoou os faros que relampan. Contra o asfalto pensou morrer, pero á fin deuse agochada na barriga dunha árbore calquera. Quedan lonxe os ameneiros de Sar. Chora sen que se note. Resiste a noite urbana que a branquea demais e permanece así, sen desatar os ollos nin a ira. Á porta da casa, a que pide quere despistar o arrepío cun vicio pequeno. Dásme un cigarro? E apenas corre polos soportais, contáxiase certeira, pregunta aos paseantes se a coñecen, cando buscan no peto unha mota e confeita con bile e todos os medos, os nomes, os apelidos, se separan, a ver que pasa. Do libro de Alicia, que como dixo Xulio, fala da miña bisavoa, que bueno, para min foi unha especie de heroína, aínda que realmente simplemente viviu a vida que lle tocou vivir. E neste libro, pois, invéntolle tamén unha vida que eu sempre vin. Alicia traballou como un home, sempre decían eso na casa, non? Ela foi mai de solteira, claro, traballou como un home máis como unha muller, 2 por 1. Hoxe é día de Entroido. Hai máscaras neboentas que petan á porta. Todas se dirixen a ti para pedirche algo. Choraron moito e traen os ollos prendidos nos furados das sabas. E que vas contar tú deste mundo? Tú, que apenas sentiches un estremecemento, o aire da eira na caluga, un formigue no van, abaixaches as pálpebras e xa criches sabelo todo do amor. Agocha baixo a lingua o veleno, ergue os brazos e ven, eu coidareite. Escoito o riscar da súa escritura, o beizo da pluma violentando o papel, todos os papeis, e percibo ese idioma que ela estrañou sempre. Escribe: querido J, quisiera, con Q de querer. Aquela tarde deixaches as vacas sen alindar a mantenta. Entraches na escola. En 3 horas deprendéronche a ler moitas letras e puideches xuntalas até debuxar o teu nome. Alicia é unha constelación. Na casa hai matanza. Teñen sangue na pel e co trasfego nin a miran. Sae, venta o aire, mira o ceo e cospe suavemente nas palmas das maos que leva ao ventre, derrotada. Xa na cantina, co diñeiro destinado a mercar pimentón, pide e bebe de vez unha copa de viño doce, outra de anís, unha de viño branco. Mais tarde, sentíndose ruín e miserable, mirará regalada para o teito. En círculo sonámbulo observará os demais. A vendedora de queixos, a muller do anano aquel que é alguén nalgures. Abre o bolso para coller unha pastilla azul dunha caixiña. Lévaa á boca e logo estampa os seus labios de brosa carmín contra o vaso. O pobre de pedir que rouba un ovo e o garda no peto. Alicia pensa na súa preñez aloulada. Iso é peor, moito peor que o meu. O trauma indeleble do mastro onde te amarran vólvete brava e enxordeces. Así navegas, o enxobal picado da couza e sen maos. Es o mascarón de proa. Intúes a terra porque escoitas o chío das gaviotas e á noite elevas amarras con forza sublime. Coma se foses un home, no barco estáche permitido fumar, por defender dese xeito nunca visto o temón. Elevas contento o rumbo. Pero os mariñeiros escurecen ao lembrarse da túa tatuaxe nas inguas. Unha tristura virxinal, unha roseira que soamente proba a brisa, e nunca eles, axexándote desguello. Parece mentira. Aínda no mar entolecido regresas á ruta das combareiras, negas o salitre e segues a beber das fontes da rieira, como unha serea terrestre, a moura dos teus contos. O horizonte está en ti. Non existe continente ningún que te conteña. Xa para rematar. Buscándote seguido, para non esquecerte, quixera apañar da túa cara cada enruga, cada aceno, facer un colar de contas infinitas, un amuleto máxico e terte sempre así, deste outro lado, e fóra o susto, e fóra o susto.